Arrancamos o comer e falar de hoxe, un comer e falar, vai ser un comer e falar de premios, porque a verdade é que dá gusto falar de premios, ademais cando entre esos premios hai xente que aprecias moito e que ademais sabes que merece todo o que lle está pasando. Eh, bueno, primeiro de todo, presento vos a cociñeira galega do ano 2024. Begoña Vázquez, como estás? Pois moi contenta. Xa o enunciado dice, como non vou estar contenta? Bueno, Madre mía. a última vez que falábamos dábamos un repaso sobre como estaba sendo este ano pasado, como estaba sendo este principio de ano. Eu creo que isto que ocorreu no Fórum Gastronómico da Coruña foi un punto importante de inflexión desta carrerilla que estabas tomando, non? Eu non o esperaba, a verdad. Entonces, ainda estou así un pouco, buah, que está pasando, que pasa? E bueno, este ano foi, creo que 2024 voume acordar del toda a vida. Vamos, únicamente que colla Alzheimer ou colla algo, voume acordar fijo, porque ao final entramos nunha guía moi importante, e bueno, foi así desde xaneiro, foron pasando cousas, e bueno, isto xa do foron, pois, foi, non sei, este primeiro trimestre, madre mía, non sei como será o segundo, pero o primeiro, Bueno, pero o genial. primeiro trimestre, eu volvo a insistir, é o resultado e a continuidade do feito no 2023 sobre todo, non? Porque o 2023 eu creo que realmente foi o que foi verdadeiramente de non parar, non? Sí. Bueno, eu creo que en total de días libres no 2023 puden ter dous, eh, os domingos ás tardes, porque ás 5 e media solía salir de traballar, entonces, bueno, considerar eso mediodía libre, pois os domingos á tarde, pois algún día solto, porque bueno, algún día mellor me quedaba en casa desto de que xa estou agotada, necesito isto, pero bueno, creo que fun a todos sitios eh, donde me chamaban, me parecía que podía estar guai, que podía levar algo guai para ali, representar a zona, pois alá iba. Eh, e non sei, un 23 cargado de traballo, un 24 cargado de traballo por ahora. En todo caso, eu creo que a min gustábame destacar un pouco deste resultado, ¿no? Deste premio de cociñeira galega do ano, precisamente falaba do 2023 porque ao final realmente este premio ven a premiar o traballo feito prácticamente no 2023, quero decir, parte do 2024 Sí, porque xa arrancamos ese ano, pero é certo que isto é o premio tamén o feito ao longo de todo o ano pasado, non? E aos que te coñecemos sabemos que ese ano 2023 ven precedido de outros é 2 ou 3 anos dun traballo moi intenso, dunha aplicación dunha filosofía moi clara ao longo de todo este tempo, e eu sí. creo que eso ademais casi o máis importante, non? Porque conseguiches instaurar un estilo e un xeito de entender a cociña que Sí. moitos o mellor no camiño poderían rendirse, como xa pasou en moitos casos, non? Por eso digo que este premio realmente é unha culminación do que levas feito nestes últimos 5 ou 6 anos dun xeito moi intenso, non? Sí, bueno, tamén temos que pensar que estar no rural, o sea, na zona rural, a visibilidade é unha cuarta parte do que pode ter un restaurante nunha cidade. O sea, eu teño amigos que ainda non me vieron a ver. Se unha vai esta entrevista estou enfadada con eles. Teño amigos cociñeiros que me dicen ai, é que teño moitas ganas de ir onde ti, pero claro, é que estás tan lexos. Eu pensando, eu veño onde ti. Estou igual de lexos, sabes? O sea, eso é unha, bueno, que ao final estar lexos non é o mesmo que estar no centro da cidade, a visibilidade non é a mesma, o rápido que pode funcionar un restaurante, no caso un restaurante gastronómico, na cidade non ten nada que ver no que Claro, a claro. lentitud que pode ir no rural, que, bueno, nos levamos aquí 10 anos, bueno, empezou a ver un pouco a cabeza fai 2 ou 3.
E agora un pouquiño máis, pero claro que costa moito, costa moito. Non é o mesmo unha población xigante que unha población tan pequena. Isto en Vigo, un ano, conócente. E aquí tardamos 10. Claro, pero eu tamén digo unha cousa, e o digo porque nas grandes cidades hai moitos establecementos, non? E seguro que Mm, entre esos moitos establecementos hai moita xente capaz de facer cousas realmente interesantes, sí, importantes, pero que se quedan no sí, camiño porque non é no, tan fácil sobrevivir nunha gran cidade cunha gran oferta no, gastronómica. E eu creo no, que ao final, independentemente estés onde estés, non? Eu creo que o importante é que se tes unha oferta e unha proposta que cando menos é diferente ou distinta a moitas das que se ven por aí, nalgún momento, sobre todo no momento que estamos da gastronomía, non? No que a xente quere disfrutar e todo eso, mm, nalgún momento vas a ir aí, porque vas a escoitar falar, porque vai a coincidir que alguén foi ali e resulta que tes relación con alguén que foi ali e che di, oye, si vas por esta zona, vaite aquí, non? Entón, quero dicir, ao mm, final, creo que hai que destacar que a clave do éxito está no traballo que faz insistentemente, mm, persistentemente, hasta onde podes resistir, evidentemente, ¿no? Porque hai veces que por moito sí, que intentes hai un límite, porque está no límite no de que hai que comer, que xa o temos falado moitas veces, ¿non? E iso sí, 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 bueno, creo que hai que telo claro, ¿non? sí, En, a ver, a ver, gestionar un local é difícil. Gestionar un local cunha oferta diferente. Eu acórdome do meu primo cando me dixen que iba a abrir e tal, e díceme, non fagas parvadas, faite churrasco de pulpo que así, sabes, vas a triunfar fijo. As miñas palabras foron estas. Si teño que facer churrasco de pulpo a estas alturas da miña vida, eu naquela tiña 20, bueno, 29 anos, dixen, se teño que facer churrasco de pulpo a estas alturas da miña vida, que eu xa levaba pois 12 anos casi en hostelería, pecho, e claro, marcho para outro sitio, sabes? Entonces, cheguei a ter 200 euros na conta. Eh, eh, pero nunca, nunca, nunca deixei de pagarlle a un proveedor, nunca, nin a un produtor, porque eu traballo todo con produtores pequenos e xa desde aquela empecé a traballar xa. Bueno, levo traballando, creo que co da ternera levamos 15 ou 20 anos, eu xa non sei. Levamos moitos. E con outra xente que somos xa, son amigos meus, eu xa non nos trato nin como proveedores, nin como produtores, trato claro, como amigos. E bueno, cheguei a eso, a decir, que fago? Sabes, quedome, non, o sea, non podes seguir. claro, E bueno, e ibas, pois, inventándote. Estuve en moitos anos facendo menú do día, que non era o meu, evidentemente non era o meu, e bueno, pero tiña que sobrevivir, tiña unha idea clara onde quería chegar, e bueno, creo que foron, vou dar contas, creo que foron 7 anos. 7 anos, hasta que dixen, bueno, pois hasta aquí chegamos, e se agora non funciona como ten que funcionar, ca carta e co que estamos facendo, agora sí que será o momento de decir, bueno, pois se acabou. Eso planteeimo en septiembre do ano 23. do Que ano foi cando pasado, quitei do ano pasado. Foi cando quitei o menú. Ca subida de precios e todo, non podía permitirme ter un menú a 12,50, era imposible, era inviable. Bueno, ainda agora a día de hoxe, que podes comer por 12,50? É complicado dalo, e nós con horta e con todo e tal, e dicir, bueno, pois facemos unha crema de calabacín de primeiro, de segundo tal, e un mínimo gasto enerxético. Pero, inda así, o gasto de personal, todos os que che viña encima, dicir, non, non podemos seguir así. Ou subimos o menú, e o menú aquí ten que valer 20 euros, e a xente non o vai a pagar, porque 20 euros xa comes a carta. O sea, se vas a pagar 20, vas a pagar 30, que máis será. Entón, pois, ese foi un punto de inflexión do ano pasado. Dixen, bueno, ou racha ou vai ou racha. Xa está, non claro, había máis. pero é que eu por eso quero destacar isto, quero dicir, estás escoitando todo o percorrido, xa a última vez que charlamos con Bego xa nos contou un poquinho a súa historia e xa éramos un pouco conscientes, non? Pero os premios son moi bonitos, son maravillosos porque reafirmanche en que estás facendo ben o que estás facendo, a pesar das pedras no camiño, a túa idea foi adiante e chegou a xente, non? E iso eu creo que o premio realmente é ese, decir, oye, mira, seguín apostando polo que eu quería facer, o que eu quería transmitir e aquí está, non? E ese é un premio Sí, evidente e un premio que
que ademais engrandece o traballo feito, non? Pero entendede que para chegar aí todo o percorrido que houve, non? Porque algún se cree que, ala, nomínanse a un premio porque de repente saliches de debaixo dunha pedra e de repente te fixeches famoso en 3 días. Non, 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 non. No, Non, Bego estivo moi presente na nosa televisión durante todo este 2023 e o que levamos de 2024, pero detrás de eso hai moitos anos de moito traballo. sí, Entendamos o esforzo e o sacrificio que hai para levar a cabo unha filosofía propia, un soño, unha forma, un xeito de ver as cousas, non? Non nos creamos, porque quero transmitir esta mensaxe a moitos dos rapaces e rapazas xóvenes que están que ven que de repente parece que todo é moi inmediato e non o é. no, Hai que currar, no, hai que queimar moitas cebolas e moitas potas para poder ter un percorrido. E podes ter un sí, golpe de sorte en calquer momento, sen dúbida. Benvido sí, sexa ese golpe de sorte que sempre é maravilloso. Pero había aquela frase maravillosa que decía que a sorte tente que pillar currando. exacto. Non che queda outra. De feito, a min pilloume currando. Pois mira, Así que, pero sí, é unha das cousas que digo sempre, co tema dos horarios da hostelería e tal, que ainda escribí un artículo fai pouco, e bueno, eu na miña época entraba ás 9 da mañá, moitas veces, ou antes, dependía o día, pero entraba ás 9 da mañá e salía ás 2 da mañá. Vale. É unha locura, pero aprendín. Entonces, eh, eu a xente nova que ven sempre lle digo que a cociña ten tempo, necesita moito cariño. Terlle que querer moito para estar aí. Que hai horarios que se poden facer perfectamente e que bueno, que non todo o mundo fai as cousas mal. De feito, nós, por sorte, tanto os horarios ou como temos equilibrado todo, nós somos casi unha familia, ao final, pois botamos horas xuntos e tal, e querémonos moitísimo. O meu equipo é a miña segunda casa, como quen dice. E bueno, non temos problema por a hora de personal. Estamos nunha zona afastada, sí, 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 sí. e bueno, pero sempre hai xente sempre que temos currículos debaixo témolos debaixo do libro de reservas. E dices, bueno, pois, sí. E dices, bueno, pois mira, algo facemos ben, porque a xente tamén se quere quedar aquí, non? Tamén quere vir traballar con Claro, nós. E iso, a xente nova que entra nas escolas de hostelería moitas veces entran un pouco engañadas por o tema dos programas de televisión que ven aí. Un plato non son 2 horas. Vale. En 2 horas moitas veces tens que darlle de comer a 100 personas. E hai moito tipo de hostelería. Eu traballei en bastantes rangos diferentes. Entonces, non todos son restaurantes gastronómicos, non todos son restaurantes de estrella Michelin, non todos vamos ter estrella Michelin. Pa que? Non pasa nada. claro. O sea, o máis bonito é que fagas o que tú queres. É o mesmo. Se che gusta pintar, pois pinta. E se che gusta cociñar, pois cociña. Xa está. Mira, Fin máis. eu estes días atrás, bueno, o mozo da miña filla, que bueno, que atrae este mundillo, ¿no? Está empezando pues un pouco como axudante de cociña e lle tocou pues estar de fregaplatos, ¿no? Que é un lugar polo que hai que pasar, ¿no? Si non, Eu ademais, paso tamén, claro, si non tes cando non tes ademais uns estudios, se queres irte formando e aprendendo no meollo, non? Pois tes que pasar por todos os lugares, non? E eu lle decía, mira, creo que non me equivoco nesto que vou a decir, porque creo que é unha filosofía de vida en xeral, non? Primeiro de todo é importante é a actitud. As aptitudes podes ter infinidad de aptitudes, pero como a túa actitud sea de un ñu, xa te podes volver para casa. E o que lle decía tremendamente importante, estás no fregaplatos, pero estás nunha cociña. Observa, sí. escoita, atende, e mira como se comunican nesa cociña. Porque vai a ser o xeito de que vas a ter de entrar na dinámica desa cociña e de entender como se traballa, por que se fan así as cousas. Sí, A actitude. E a actitude é a que vai a levar que seguramente des moitísimos pasos importantes na túa profesión, claro. Eso está porque o clarísimo. resto te rodearás de xente moi boa que che ensinará cousas se ti tes a actitude de aprender. Sí, sí, Pero sí. incluso É verdad. cando sales como profesional dunha escola, a actitud.
Bueno, pero eu salín cando salín da escola, e salín moi ben, porque a ver, salíamos moi ben da escola, sales un mal axudante. Eu sempre o digo. Terminas na escola, e tú vas a unha cociña profesional, eres un mal axudante, e o primeiro que tens que facer é aprender da xente que está ali. Eu empecé tamén fregando platos. Claro. Eu acórdome da miña primeira vez que entrei nunha cociña, puxéronme encima da... Eu estaba no fregaplatos e dixeronme, bueno, saberás pelar patatas. Dixen, algo sí. E digoche que as patatas é que casi non se daban pelado, do griladas que estaban. Sí, E claro, eu aquilo na miña casa, claro, non o vía. Digo, joder, como vai estar isto grilado? Miña abuela quitaba os grilos a todas as patatas. Claro, parecíame, onde estaba este saco de patatas? Entonces, claro, son cousas que che van pasando cando sales, pero sabes que por moi ben que fagas catro cousas, non estás, tú sales cun título de cociñeiro que non é real, o sea, váleche para eso, para facer, sabes facer catro cousiñas, podes asistir a unha persona, pero non podes levar unha cociña. claro. Non podes levar unha cociña porque é inviable, o sea, tú non podes ir nunha escuela e venga, ala, ponte a levar unha cociña. Madre mía, menudo desastre. Entonces tens que ir paso a paso, pois pasas por o fregadeiro, eu ainda estuve fregando o fin de semana pasado, É que, o que a ver, toca. a mí non se me caen os anillos. E claro, metíanse conmigo, porque viñan meus primos a comer, entonces entrar na cociña e eu estaba fregando os cacharros. Jolín, somos 5 na cociña, pero ali eu boto unha mão a todo, a mí dame igual. É que ten que ser Termino así. de cociñar, hai que fregar as potas, cuanto antes o pagamos todos, antes salimos todos xuntos. Se E acabou. xa está. E isto, Entón meu primo berrábame, claro, manda cojones, manda cojones. Eres a mellor cociñeira de Galicia, estás fregando os cacharros, pois sabes? esa é a mensaxe. Esa mensaxe vola dá a cociñeira galega, a mellor cociñeira galega do 2024. O digo porque se nos bota o tempo en riba, quería decir que podíamos falar do premio, pero o que quería falar era desto, do que hai detrás dun premio, que é moito traballo. Bego, xa falaremos con calma, eu quería felicitarche en directo no programa Moitas gracias. darte enhoraboa porque sabes que o digo de corazón, creo que eres moi grande e quedan moitas cousas por facer. Entonces, por Sí. exemplo, irse ao gourmet, o salón gourmet toda a semana que ven casi, así que voltaremos a falar. Temos pendiente unha sección Cociñeiros na merda. Temos Hai, pendiente unha sección moi interesante. hai que buscar hueco. Bego, de verdade, Un bicazo. forza, moita forza, vale? Gracias. Goya Vázquez, cociñeira galega do ano 2024. Espera que vou